Mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Coviñas, xa logo temos aquí a primavera. As flores, o amor, os paxariños cantando. Moi romántico, pero non se viu quen chegara alí. Pois por eso. Ahora son máis grandes os días e botamos máis horas na taberna. E bebemos máis e traballamos menos. E por desgracia, Cobi, nestes tempos que corren, ter cartos é sinónimo de supervivencia. E nós nos temos. E de os caracoles. Ramiro, como vou ir aos caracoles? Pois hai que ir ao monte. E como non veña ao monte a min, vai aviado. Pois senta, que seguro que chega antes a ti que a ti a el. Coviñas, aínda os montes se moven. Pouco, pero móvense. E ti, nunca o cu despegastes de aquí de Cormariñas. O único que marchou de aquí foi o meu antepasado, e non lle valío de nada. Joder, foi contramestre na arca de Noé e aprendiu a facer un nudo pombo. Como que o aprendiu? Inventouno el, porque non lle quedaba máis cojones. E ti habendo un diluvio, que facerías? E, ó e eu como son parvo voucho contar a ti, non te jode. Coviñas, o que é certo é que na primavera veñen por aí abaixo miles de yates cargados de xente rica. Pois como non lle vendamos droga, non vexo eu como lle vamos vender o marisco a remo. Se é droga, veñen eles a ti. Ese sería o plan E. Pero o meu plan, o plan A, fai que eles veñan a nós tamén. Fala, son todo orellas. Coviñas, a innovación sempre está relacionada co antigo, co arcaico. Síguesme? Dispara, muchacho, sin miedo. Pois cando hai crisis, hai que botar man de vellos remedios. Apagar a luz e encender a vela. Eso mismo. Es listo cando queres. Imos necesitar un socio con gando. Ramiro, teus tíos non teñen unha explotación con vacuna cabalar? Sí, a máis de porco celta. E logo por qué? Nada, ó, é que estamos pensando. Aquí eu máis o meu socio, que se cadra podíasnos facer un favor. Outra cousa non facerei, ó. Pero favores, mima, 300 ao día. Normal. Pinto, a mí nunca se me dou nada ben isto dos animales, eh? Quer dicir que tes medo, pero xa sabía. Eu pola contra, non lle teño medo a ningún animal vivo ou extinguido, pa que te enteres, eh? O que pasa é que... Que tes pánico. Pánico érelo ti, que non te chegues a eles. E non sabes observar nas súas pupilas o terror que sinten cando teñen diante ao maior depredador da súa existencia. Ricardito. Que Ricardito nin que Ricardita. Eu mismo, Cobi, morren dun infarto nada máis verme. Pero Ramiro pode formar parte da nosa sociedade. Que me di, Ramiro? Sempre me levou idea á aventura. E que fai falta? Con un animal vai chegar, con unha vaca. Pero mira ben que lle tape os ollos ou lle poñas gafas de sol, eh? Pa que non me vexa. Remi, me cago no inferno. Non che dixen que lle puxeras gafas á vaca? Tranquilo, home, que ten astigmatismo. Bueno, Cobi, á antigua usanza. Non han de tardar en pasar yates e tan pronto vexan as luces. Pensa que son as situacións doutro yate e chéganse ás pedras e zas! Todo canto leven, pa nós. Se pa comer non hai nada como as recetas antiguas. Sí, señor. Vamos, Roxa, pa diante, que me fai falta un yate pa dar a volta ao mundo. Ou dous, se son pequenos. Tate tranquilo, Ramiro, tate tranquilo. Será por yates. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.